Boas a todas e a todos. Vamos a dar comezo ao pleno ordinario do mes de xullo. Empezamos polo punto primeiro, que é dar conta ao pleno da corporación dos decretos ditados pola alcaldía dende a última sesión plenaria. Se fixeron os decretos que van desde o 1652 ao 1995, un total de 344 decretos. O punto segundo é dar conta ao pleno da corporación do decreto de aprobación da liquidación do 2023, decreto 1738/2024. Ten a palabra para explicar este decreto a conselleira de Economía e Facenda. Boa tarde a todos e a todas. O 4 de xuño do 2024 aprobouse a liquidación do orzamento do exercicio 2023. Dase conta neste pleno do decreto de aprobación da liquidación número 1738/2024, no que se recollen as principais magnitudes do exercicio. Farei unha breve referencia aos datos das magnitudes, xa que a exposición e análise dos datos desta liquidación realizareina con motivo da aprobación da conta xeral do exercicio 2023. No exercicio 2023, as obrigas recoñecidas netas totais ascenderon a 33.834.194 euros. Trátase da cifra máis alta dos últimos 12 anos. Destaca a execución do capítulo 6, referido aos investimentos, que ascendeu a 5.074.763,84, sendo a cifra máis alta dos históricos que se recollen no informe de intervención, superando en máis de 1,5 millón de euros a execución do ano anterior, o 2022. O orzamento de 2023 acadou unha execución sobre os créditos definitivos dun 70,62%, o que demostra que non só seguimos mantendo os servizos municipais, senón que os melloramos de forma continuada apostando polos investimentos no marco da supresión das regras fiscais. En canto aos ingresos, os dereitos recoñecidos netos alcanzaron no ano 2023 os 30.534.884,08. Estes foron superiores aos do exercicio 2022 en case 1 millón de euros e alcanzouse unha execución dos mesmos do 63,73%. Destaca o bo comportamento dos ingresos correntes, cuxa execución acadou un 97,14% dos créditos definitivos. Sen embargo, existe un baixo grao de execución no capítulo de transferencias de capital. Isto é debido a que neste exercicio acometéronse a maior parte dos investimentos vinculados á EDUSI, o Amenda Central, os sendeiros escolares. Sen embargo, os ingresos non se producirán hasta este exercicio 2024 e, polo tanto, será nese momento cando teñan o reflexo no orzamento. En canto ao resultado orzamentario, o mesmo resultou negativo en 760.234,41 euros. Este resultado, como xa indiquei, ven motivado pola execución dos gastos de investimentos vinculados á EDUSI. Recordar que a maior parte dos investimentos foron no 2023, mentres que os ingresos serán no 2024. En canto ao remanente de tesourería, para gastos xerais, o mesmo resultou positivo en 5.327.887,04, o que supón unha disminución con respecto ao 2022. Sen embargo, debemos recordar o gran esforzo inversor realizado a través do plan AMES Progresa, que se financiou na súa totalidade con remanente de tesourería para gastos xerais, o que supón unha aposta clara deste Concello para mellorar as infraestruturas empregando os aforros dispoñibles e aproveitando a suspensión das regras fiscais neste exercicio. Si ben é certo que neste exercicio se incumpre a estabilidade orzamentaria en 186.476,86 debido ao emprego do remanente de tesourería para gastos xerais, fai que non sexa necesario aprobar un plan económico financiero. Finalmente, en canto ao endebedamento, indicar que no exercicio 2023 o Concello conta con un nivel de endebedamento baixo, que ascende a 2.792.068,92 euros, que ascende ao 9,92% sobre os recursos ordinarios do orzamento. Dos 2.792.068,92, 490.696,17 euros correspóndese con préstamos bancarios vinculados a EDUSI, mentras que 2.052.415,19 correspóndense con préstamos provinciais vinculados aos distintos plans provinciais dende o ano 2015. Moitas gracias. Pasamos entonces
o punto terceiro, que é aprobación das actas anteriores, e votamos a acta da sesión ordinaria do mes de maio do 31 do 5 do 2024 e de sesión extraordinaria do 13 do 6 do 2024, que é a da Axenda Urbana. Se non hai ninguna cousa, procedemos a votar en primeiro lugar a da sesión ordinaria do mes de maio. Votos a favor? Unanimidade, moitas gracias. E votamos agora a da Axenda Urbana, que foi o 13 de xuño do 2024. Votos a favor? Unanimidade, moitas gracias. Pasamos agora ao punto cuarto, que é o crédito extraordinario 1/2024. Ten a palabra a Conselleira de Economía. O 23 de maio de 2024, a Consellería de Economía e Industria concedeunos unha subvención para o proxecto de mellora de mobilidade no polígono industrial do Milladoiro, en réximen de competencia de concorrencia competitiva. O importe da axuda ascende a 120.000 euros e o investimento subvencionable ascende a 175.525,02. Para facer fronte á achega municipal, o proxecto indicado, que ascende a 68.025,02 e que comprende a achega municipal de 55.525,02 máis a dirección de obra, así como a redacción do proxecto, que fan un total de 12.500 euros, proponse a tramitación dun crédito extraordinario financiado con baixas por anulacións de crédito, neste caso en concreto do crédito do proxecto de posta en marcha dun transporte municipal. Este proxecto formaba parte da estrategia EDUSI deste Concello, pero non foi executado a 31 de decembro de 2023, polo que se atopa dispoñible, xa que o 20% do proxecto financiábase cun préstamo. Existe a necesidade de cometer esta actuación no polígono industrial do Milladoiro. Actualmente as rúas Edras, da Xesta e Palmeiras contan con problemas de estacionamento dos vehículos, número elevado de vehículos que acceden ao polígono e falta de espazo para estacionar, fai que as beiras rúas se atopen ocupadas, dificultando o tránsito peonil. Ante esta problemática, en marzo de 2022 proponse a reordenación do tráfico rodado nas citadas rúas. O ámbito da actuación ten unha superficie de 9.950 metros cuadrados, na que se prevé a supresión dun carril de circulación, de xeito que estas rúas conten con un único sentido de circulación e zonas de estacionamento a ambos marxes. A Consellería de Economía e Industria financiaría o 68,36% da actuación. As actuacións deberían estar rematadas antes do 31 de outubro de 2024, que é o prazo para xustificar a xustificación. Segundo dispón o artigo 117, cando sexa preciso efectuar algún gasto que non poida demorarse ata o exercicio seguinte e non exista no orzamento da Corporación de Crédito, ou sexa insuficiente ou non ampliable o consignado, o presidente da Corporación ordenará a incoación do expediente de concesión de crédito extraordinario no primeiro caso ou de suplemento de crédito no segundo. A modificación a efectuar revista o carácter de crédito extraordinario. Ao non existir orzamento, as aplicacións orzamentarias as que resultan imputables ás actuacións plantexadas. Neste caso, o financiamento proposto será a baixa dos créditos de gastos non comprometidos financiados con un préstamo formalizado no 2021 para o financiamento da actuación posta en marcha dun transporte municipal dentro da EDUSI e que non foi posible levar a cabo antes da finalización do período subvencionable. Cabe destacar que hai un informe favorable por parte de Secretaría de Información e Intervención, que é o órgano para aprobar isto é o Pleno. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha primeira tenda de intervencións. Luisa. Boa tarde, noite. Como ben explicou a Concelleira de Economía e Facenda, estamos ante unha modificación de crédito, un crédito extraordinario financiado cunha baixa pola anulación dunha actuación que non se levou a cabo. Ao final, estamos cambiando unha mobilidade por outra, xa que a partida que se modifica é aquela partida que estaba destinada a posta en marcha dun transporte municipal que vertebrase o noso Concello, unindo o Milladoiro e Bertamiráns, a vez que se daba servicio rural e se interconectaba cos concellos limítrofes. Lembremos que esta era unha actuación contemplada na estrategia EDUSI, como ben comentou xa a Concelleira, unha das que quedou sin executar, e que agora tamén se incluiu na Axenda Urbana, xa que é unha das demandas prioritarias da veciñanza de Ames.
Quitando isto e tendo en conta que existe a necesidade de acometer esta actuación no polígono do Milladoiro, que contamos con unha subvención e que esta fórmula está contemplada no texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais e que o informe de intervención é favorable, aínda que cas advertencias de que esta fórmula incide de xeito negativo na estabilidade orzamentaria e na regra de gasto, dende espazo común consideramos que é unha actuación que será positiva para o polígono e, polo tanto, alertamos o noso voto favorable. Moi ben, moitas gracias. Polo Rosalía. Boa tarde, noite a todos e a todas. Ben, como xa explicou a concelleira Luísa, pois estamos ante un crédito que no seu día era finalista para unha das actuacións estrela da EDUSIC, non? Que era a posta en marcha do transporte municipal, o cal pois era moi esperado polos problemas de transporte que temos no noso concello. Finalmente, pois no anterior mandato non se puido levar a cabo dende a área de mobilidade e agora, como ben explicou Luísa, volvese a introducir na axenda urbana que dende o BNG esperemos que desta vez si vaia. Como xa dixen, pois, era un crédito finalista, agora temos que aprobar que se lle cambie a finalidade dese crédito. Entón, pois, bueno, presentándose un proxecto que aparte é un proxecto que está, que chegaron a acordo cos empresarios do polígono do Milladoiro, polo cal dende o BNG ímolo apoiar. Moi ben, moitas gracias. Polo Partido Popular, ou Levo. Que tal? Moi boas tardes a todos os presentes, a xente que está na casa vendo o pleno de streaming. Ben, como ben se dixo, nos compartimos esta visión, é unha obra moi necesaria, ninguén se lle escapa os problemas que temos en Milladoiro, non só no polígono do Tambre, no polígono de Milladoiro, senón en todo o núcleo, non? Problemas de estacionamento. Por ese punto de vista, a necesidade está máis que demostrada. A forma de acometer o financiamento tamén está justificada, contamos cos informes favorables. Estamos falando de un crédito extraordinario con cargo a unha anulación de crédito, que desafortunadamente vai con cargo o plan de transporte municipal que iba con cargo de EDUSIC, que xa puxemos de manifesto que era unha mágoa que non se podese facer en tempo e forma, porque tamén era unha necesidade moi pedida polos veciños e agora pois esperemos que en algún momento se poida realizar. E pola nosa parte nada máis desexar que este proxecto de mellora da mobilidade transcorra sin incidencias, que o podamos facer dentro do plazo e pola nosa parte conta con todo o noso apoio. Gracias. Moi ben, moitas gracias, Susana. Nada, simplemente agradecer aos compañeiros e compañeiras da corporación o apoio deste punto. Moitas gracias. Se non hai máis intervencións, votamos entonces. Votos a favor? Unanimidade. Moitas gracias. Pasamos agora ao punto quinto, que é a aprobación do proxecto de mellora de mobilidade do Parque Empresarial do Milladoiro. Subvención Xunta Parques Empresariais. Ten a palabra o concelleiro de Obras, Gustavo. Boas tardes a todos e a todos. Bueno, a verdad que xa pouco me queda por explicar. Simplemente decir que no punto cuarto aprobouse o que é o crédito e neste punto vamos a aprobar o que é literalmente o proxecto. Por repetir que é Rúa Sedra, Rúa Xesteira, Rúas Palmeiras, que se van a poñer de un único carril, cirpe novo, nova pintura, señalización horizontal e vertical. Pouco máis. Moitas gracias. Moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda. Luísa. Esta é unha actuación que se vai a levar a cabo, como dixo o concelleiro e antes a concelleira de Economía e Facenda, nas Rúas das Sedras, Xestas e Palmeiras, para reordenar o tráfico rodado, suprimindo un carril de circulación e implementando zonas de estacionamento regulado co obxectivo, en teoría, de dotar de máis aparcamentos e así evitar que se ocupen as beirarrúas, mellorando o tránsito peonil, que agora é difícil, por non decir casi imposible, en algunhas zonas do polígono. Unha intervención que solamente se vai facer sobre 3 rúas, cando o problema de estacionamento e a circulación peonil afecta a máis rúas. Voltan vostedes a recurrir ao sistema de suprimir un carril de circulación, aumentando así os tempos de circulación e con elo as emisións de CO2. Unha redacción do proxecto bastante vaga e xenérica que pouco ou nada nos explica, porque falan de dotar de máis aparcamentos, sin definir cantos aparcamentos máis se van a dotar, o que nos leva a pensar que serán moi poucos ou ningún, e usan a expresión estacionamento regulado, pero sin explicar a que se refiren, se será un estacionamento por tempo limitado, un estacionamento de zona de carga e descarga, unha zona hora. Pese a todo isto, xa que, según nos informaron na comisión, está consensuado ca Asociación do Polígono, e que é mellor menos que nada, pois anunciamos o noso voto a favor. Eso sí,
Esperamos que se poñan canto antes con elo, xa que, como consta no proxecto, o prazo de execución é de 3 meses, e tendo en conta que o prazo de xustificación remata en outubro, que estamos a finales de xuño, que agosto é un mes prácticamente inhábil, pois van vostedes co tempiño xusto. Moi ben, moitas gracias. Hola, boa tarde. Quería aproveitar a miña primeira intervención primeiro para agradecer as boas palabras que tiven por parte do resto de concelleiras e concelleiros, das traballadoras e traballadores tamén do Concello, e tamén agradecer a miña equipa, compañeiras, por contar comigo para estar aquí. Nada, simplemente comentar respecto a este punto que nos parece ben para mellorar tanto o tránsito dos peonís que como veciño e veciñas do Milladoiro que paseamos por ali, moitas veces temos que baixar a estrada para poder pasar e tamén para mellorar o que sería o estacionamento dos traballadores e traballadoras que van todos os días ao polígono e que moitas veces teñen dificultades para aparcar diante do seu traballo. Así que nada, votaremos a favor. Moitas gracias, Carlos, polo Grupo Popular, quen vai intervir. Eu. Ben, pois, como dixen antes, pouco máis podo engadir. O problema está aí, creo que a todos nos consta que no polígono do Milladoiro pois a xente aparca nas beirarrúas, obstaculizando o tránsito peonil, e que facía falta pois estas zonas de aparcamento. En cuanto á solución pola que se opta, entendemos que conta cos informes favorables, que unha solución consensuada cos principais afectados, que é a Asociación de Empresarios, que é necesaria. Pola nosa parte, pois todo o noso apoio, nada máis. Gracias. Moi ben, moitas gracias. Gustavo. Nada, agradecer o apoio a este proxecto. Despois do punto cuarto entendía que todos iba a desapoiar. Nada, comentar varias cousas. É verdad que vamos moi collidos de prazo, hai que justificalo o 31 de outubro, certo, pero aí vamos a estar desde contratación, desde obras de secretaría para ir o máis rápido posible. O mismo nos pasaba nunha subvención que nos deron tamén para o polígono de 52.000 euros, creo recordar, que íbamos xustísimos e fomos capaces de, entre todos, de sacar adiante. Esperemos que este tamén semos capaces e eu non o duido. Moitas gracias. Moitas gracias. Procedemos, se non hai segunda quenda, a votación, entonces. Votos a favor? Unanimidade, moitas gracias. Pasamos agora ao punto sexto, que é corrección de erros no texto da ordenanza reguladora do prezo público pola prestación do servicio das escolas infantís municipais do Concello de Ames. Ten a palabra a Concelleira de Educación. Boa tarde, a noite a todos e a todas. Unha vez realizada a publicación da aprobación definitiva, detéctase de oficio polo Servicio de Educación un erro aritmético na táboa que figura no anexo 1 relativa ás tarifas de custes de comedor. O erro está no desconto establecido para familias numerosas, familias monoparentais e algún irmán aos que lle corresponde, tal e como establece a ordenanza, un desconto do 20%. A partires do tramo que vai do 75% a superiores ao 200 do IPREM, o porcentaxe que se aplicou non é do 20, senón do 16,67, motivo polo que é necesario realizar a rectificación do importe que figura para estes tramos na ordenanza. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda. Luisa. Pois a verdade é que neste punto nada que comentar, simplemente que a veces as presas nunca son boas e que erros os cometemos todos. Detectouse, correxiuse e xa está. Moi ben, moitas gracias. Escarlata. Nada, en primeiro lugar, gustaríame comunicar un erro detectado nun dos decretos, porque como é o apartado de dar conta non quixen intervir, pero ahora aproveito a miña quenda para comezar por aí. Concretamente no decreto 1654/2024, en un dos decretos asociados a contratos menores de prensa, publicidade e propaganda. Concretamente aí donde describe, o contrato comprende as seguintes accións tanto digitais como en papel da Voz de Galicia, pois despois está desgregado ese gasto e aparece o Correo Galego. Entón, entendo que arriba ten que aparecer o Correo Galego e non a Voz de Galicia. Entón, un pouquiño eso. E agora, en relación ao punto que traemos, pois tratase efectivamente dunha corrección de erros no texto da ordenanza reguladora do prezo público pola prestación do servicio das escolas infantís. Xa no seu momento esta ordenanza proposta pola Consellería de Educación non contou con noso apoio, dado que, recordo, duplicaba o prezo das merendas nas escolas infantís, a par que eliminaba a posibilidade de as familias
familias que non fixeran uso dese servizo e avisasen co debido tempo de que non se lles cobrara ese día. O BNG votou en contra, dado que non nos parecía o momento axeitado, xa que estábamos pendente e estamos dunha licitación dos alimentos e, polo tanto, teremos un custo moito máis exacto cando salga esa licitación. A maiores, o noso parecer, existe nula transparencia e diálogo coas familias, cos pais e cas nais, que somos verdadeiramente afectados por este tipo de accións, e a nós tamén no seu momento nos pareceu simbólico que a primeira subida deste goberno pois sexa nas merendas dos máis cativos, dos bebés de 0 a 3 anos. Non parece nos indicativo do rumbo que está tendo este goberno con respecto aos servizos de conciliación. Nos seus días votamos en contra, agora efectivamente se trata dun erro material e vámonos a abster. Moi ben, moitas gracias. Pablo? Bueno, boa noite a todas e a todos. Ao igual que o fixemos fai uns meses con a modificación desta ordenanza que votamos a favor da gratuidade das escolas infantís, unha modificación que era necesaria, agora detectado un erro material, pois como non podía ser de outro xeito, tamén adiantar o noso voto a favor. Moi ben, moitas gracias. Carmen? Sí, para responderlle ao Bloque Nacionalista Galego, outro día me parece que non me entenderon moi ben cando dixen que había uns pregos que no seu día fixo o señor David Santomil. Teño aquí, por se queren velos, datan do 20 de decembro do 2022, e no suministro o señor Santomil puxo a cociña de Agro do Muiño e a cociña da Escola Infantil do Milladoiro. Entendo que si quedaban en riba da mesa non se iban a licitar os alimentos para esas escolas infantís municipais. Se licitan esos alimentos para as escolas infantís municipais será porque esta concelleira cambia esa distribución. Despois, por outra banda, dinme que non se lle comunicou ás familias. A AMPA do Bosque constituíuse fai 2 meses e a AMPA da Madalena ten toda esta información no seu correo electrónico. Que non están informadas, virán vostedes. Este goberno en minoría xa vos dixemos moitísimas veces que é un goberno responsable, un goberno que quere que os servizos de conciliación sexan sostibles no tempo, é un goberno que, como lle dixen noutra ocasión, non elude responsabilidades por un puñado de votos. Entón, este é o noso traballo e así seguiremos. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha segunda quenda. A verdade é que non teño nada que comentar, nin as explicacións, nin a... Moi ben, moitas gracias. Por favor, o público, non estamos nunha cafetería, estamos nun pleno da corporación, co cal eu agradezco que o público, seguramente uns aceptarán as opinións, outras non, pero eu que agradezco que garden silencio. Vale, moitas gracias. Escarlata? Nada, simplemente comentar que non sei se a concelleira actual se dedica a facer pregos. No caso do anterior mandato facía os pregos unha empresa, non os facía David Santomil. Eso é o primeiro. A min gustaríame deixar de falar de David e falar de Carmen Porto, pero seguimos tendo que falar do anterior concelleiro. Tamén, igual que en outra dirección se fai corresponsable as persoas que estamos aquí, cando David Santomil era concelleiro de Educación, o señor Blas García era alcalde deste concello tamén, por si en algún momento se olvida. E despois me falou da constitución dunha AMPA fai 2 meses. Non, é que fai cerca dun ano había determinadas persoas que existían as baremacións. Dígame en calidade de que asistían, porque a verdade é que me deixa bastante perplexa. Hai que ser un pouco coherentes co discurso. De novo reitero a miña abstención. Moitas gracias. Pablo? Carmen? Moi ben, moitas gracias. Procedemos entonces a votar este punto. Votos a favor? Grupo Popular e Grupo Socialista. Abstencións? Espazo Común e Bloque Nacionalista Galego. Agora temos o punto 7º e o punto 8º. A proposta é que debatamos os 2 puntos en conxunto, xa que, ainda que son por lotes distintos, o debate sexa xunto, sexa unido, e despois votaremos por separado cada un dos puntos, se lle parece. Entonces, vamos a debatir a primeira prórroga do lote 1 do Servizo de Monitores e Persoal na Rede de Comedores Escolares e a primeira prórroga do lote 3 do Servicio de Monitores e Merendas no programa de Tardes Divertidas. Ten a palabra a concelleira Carmen Porto.
Sí, esta primeira prórroga do contrato lote 1 dos servicios de monitores e persoal na rede de comedores escolares, e o lote integrante dos servizos de monitores dos programas municipais de conciliación da vida laboral e familiar do Concello de Ames, suscrito coa empresa A Villarda. Esta primeira prórroga, polo prazo de un ano, estendería a súa vixencia hasta o 31 de agosto do ano 2025. Moitas gracias. Iniciamos unha primeira quenda. Luisa? Por nada, como xa comentou a concelleira, un contrato cuxa prestación se inicia o 1 de setembro de 2022, que ten unha duración de 2 anos máis 2 prórrogas de 1 máis 1, conta con todos os informes favorables, polo que o noso voto tamén o será. Só quería facer unha pequena observación, que ademais xa fixen noutro pleno e parece que non se tomou nota, entón volvo a insistir, que non é outra que o uso da linguaxe inclusiva. Xa sei que todos e todas estamos moi concienciados, pero sempre se nos escapa algo, e en lugar de servicio de monitores, pois a verdade é que se agradecería que se cambiase por servicio de monitorado. E despois tamén quería facer unha pregunta, porque traemos a prórroga dos lotes 1 e 3, e por que non se trouxo tamén o do lote 2? Simplemente eso. Moitas gracias. Escarlata? Nada, cando menos na orde do día existe tamén un erro no punto 8º. Perdón. Nada, que como para que Rosana teña conta, na orden do día, no punto 8º, aparece un erro nomeando o expediente GESDOC do expediente raíz, que aparece 3605/2004, donde tiña que poñer /2021. Polo menos na orde do día, non sei se o erro se acumula no expediente un non no vin, pero na orde do día sí. No punto 8º, donde pon expediente raíz, que pon 2024, aí ten que poñer 2021. Sí. E despois, en relación ao punto propiamente, en maio do ano 2022 saiu adiante esta licitación que trae como consecuencia o inminente vencemento do contrato, dado que conta co informe favorable da técnica de educación e propón a tramitación desta primeira prórroga, adiantar o noso voto favorable e concordar plenamente co tema da linguaxe inclusiva que xa comentou a miña compañeira Luisa. Moitas grazas. Moitas gracias. Pablo? Adiantar o voto a favor. Moitas gracias, Carmen. Moitas gracias. Sobre a pregunta, temos dúdas polo que é, estaba consultando. Pode ser que sea porque é de Xunta de Goberno, pero non sabemos se ten interés. Despois, como informaremos no seu momento. Se non hai máis intervencións, votamos entonces. Votos a favor do punto primeiro, do punto 7º, que é a primeira prórroga do lote 1 do Servizo de Monitores e Persoal na Rede de Comedores Escolares. Unanimidade, moitas gracias. E o punto 8º, que é a primeira prórroga do lote 3 do Servicio de Monitores e Merendas no programa de Tardes Divertidas. Votos a favor? Moitas gracias. Pasamos agora ao punto 9º, que é expediente para a elección de xuiz ou xuiza, sustituto ou sustituta do Concello de Ames. Ten a palabra o concelleiro Víctor. Sí, moi boa tarde a todas e a todos. Bueno, en sesión plenaria do pasado mes de abril prestouse a aprobación ao inicio do expediente para a elección de xuiz de paz sustituto do Concello de Ames e así mesmo presentándose a aprobación as bases para a súa elección. Unha vez finalizado o prazo de presentación de instancias, presentáronse únicamente 2 candidaturas, as cales cumplen os requisitos e das bases, e tendo en conta que os criterios de valoración de méritos para o xuiz de xuiz de paz sempre foron, en primer lugar, ser graduado en Dereito ou ben a atención ao currículo que presenta as persoas aspirantes, destas 2 persoas, hai unha delas que cumpre requisitos de graduado en Dereito e que, por tanto, que se propón como xuiz de paz sustituto, sendo esta persoa Pablo Xosé Pouso Iglesias. Moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda. Pois efectivamente, unha vez que a persona que figuraba como xuiza de paz sustituta pasou a ser a titular e iniciamos un proceso para a elección do novo xuiz ou xuiza de paz sustituto ou sustituta e presentáronse 2 persoas. Desta vez sí que se nos aporta o cuadro de méritos que aportou cada un das persoas que se presentaron a esta elección e unha vez revisado o cuadro de méritos consideramos que a persoa que se propón é a persoa idónea para o cargo. Moitas gracias.
Polo BNG, Alejandro. Hola, boa noite a todos e a todas. O primeiro quero dar un saúdo ás traballadoras e pais e nais da Escola Merlín que están agora mesmo a manifestarse porque as traballadoras levan máis de 3 meses sen cobrar. E desde o BNG reafirmamos todo o noso apoio. Sobre o punto en cuestión, adiantar o noso voto favorable. Moitas gracias polo Serrón. Sí, gracias. Ben, pois, como xa se dixo, o expediente cumple coas bases e unha vez revisada toda a tabla de méritos aportada polos candidatos, pois tamén cumplen efectivamente cas bases, co cal, pois adiantaron o noso voto a favor. Moi ben, moitas gracias. Víctor, procedemos a votar entonces. Votos a favor do expediente para a elección de xuízes. Moi ben, moitas gracias. Unanimidade. Pasamos agora ao punto 10º, que é o convenio de colaboración para a xestión compartida da promoción turística da ruta rosaliana As Pegadas de Rosalía. Informarlles que, bueno, como xa comentamos na comisión, no 24 de setembro de 2020 acordouse a constitución da Asociación As Pegadas da Rosalía, da que forman parte os concellos de Ames, Brión, Dodros e Padrón, unha asociación que o que buscaba era a promoción turística da zona de Rosalía de Castro e de toda a súa contorna. Tanto o Concello de Ames como o Concello de Brión suscribiron en pleno no seu momento formar parte desta asociación, pero non así os concellos de Padrón e Dodro, co cal esta asociación nunca se chegou a conformar como tal ao faltar estes dous concellos, porque o persoal de ambos concellos non estimaba que era a mellor maneira para poder facelo. O 30 de xaneiro de 2023 decideuse nunha xuntanza que houve das Pegadas da Rosalía abandonar este modelo e pasar ao convenio de colaboración, que é o que hoxe traemos aquí para aprobar. Tamén se quedou que tanto os concellos de Ames como de Brión esperaríamos a que o Concello de Dodro e o Concello de Padrón votasen nos seus plenos esa incorporación e o modelo de colaboración, co cal unha vez aprobado xa tanto no pleno de Padrón como no pleno de Dodro, o traemos aquí ao Concello de Ames para sometelo á súa consideración e votación. Unha primeira quenda, Luisa. Bueno, como ben explicou o concelleiro, en setembro de 2020 aprobamos neste pleno a constitución da Asociación As Pegadas de Rosalía, nas que se integrarían, como ben comentou tamén, os concellos de Ames, Brión, Padrón e Dodro, así como un borrador dos estatutos. Curiosamente, os concellos de Padrón e Dodro nunca chegaron a adoptar este acordo, aínda que sí se fixeron actividades conxuntas. Aínda que tardamos varios anos, despois en xaneiro do ano pasado, decidiuse nunha xuntanza no Concello de Padrón sustituir este modelo de asociación por un de convenio de colaboración. Hoxe, polo tanto, temos que decidir de desistir ou non do procedimento de constitución e aprobación dos estatutos da asociación, xa que non existiu acordo entre os concellos afectados, e aprobar ou non o texto de convenio de colaboración que se nos presenta. Un convenio de colaboración que ten como obxecto a xestión eficaz e eficiente dos recursos para prestar servicios de calidade, acordando unha xestión compartida de investimentos, eventos, iniciativas turísticas e calquer tipo de accións e actividades en torno á ruta rosaliana As Pegadas de Rosalía. Un convenio que, aínda que conta cos informes favorables de Secretaría de Intervención, consideramos que é un texto bastante xenérico, que non nos aclara moitos obxectivos, xa que o concepto de promoción turística pode ser un caixón desastre no que pode caber calquera cousa. Fáltanos a enumeración de proxectos concretos, fáltanos un orzamento. A nós houberanos gustado que se concretase un pouquiño máis para así coñecer un pouquiño máis o que realmente se pensa facer, que é o que realmente se debe recoller nun convenio de colaboración. Moi ben, moitas gracias polo BNG. Nati. Boa tarde a todos. Bueno, entendendo a importancia da figura de Rosalía para o noso concello e a necesidade tamén de incentivar o turismo tamén no concello de Ames, pois vamos a aprobar este convenio de colaboración para esa xestión compartida e así apoiando esa promoción turística da ruta rosaliana As Pegadas de Rosalía. Moi ben, moitas gracias. Pablo. Bueno, boa noite outra vez. Como xa expuxeron as concelleiras que me precederon no uso da palabra, pois este é un convenio que ven a sustituir o intento de constitución dunha asociación que se trouxo a pleno alá polo ano 2020 e que non dou resultado agardado non por culpa deste concello, sino por culpa dos concellos de Dodro e de Padrón. O convenio ven a ser na mesma liña, partindo de que é un convenio,
pero cos mesmos principios e cos mesmos obxectivos cos que nacía aquela asociación. En canto ao financiamento é exactamente o mesmo, 2.000 euros anuais de cada concello, que é o que nos correspondería aportar ao Concello de Ames. Despois, o que sí que votamos en falta e que non se inclúa dentro dos concellos que van a suscribir este convenio é o Concello de Santiago, e sobre todo tendo en conta a importancia que tivo na vida de Rosalía o Concello de Santiago de Compostela. Simplemente esa era unha cuestión que nos chamou un pouco a atención, non sabemos se lle ofreceu ou non se lle ofreceu ao Concello de Santiago entrar a formar parte deste convenio, pero en calquer caso é un convenio que agardamos que dea un resultado bo, que se sigan poñendo en práctica actividades de fomento, de promoción da ruta rosaliana e adiantar o noso voto a favor. Moi ben, moitas gracias. Bueno, é certo que o convenio pode ser xenérico ou non, os convenios habitualmente son xenéricos, non se suelen reflexar nos mesmos os investimentos que se van a facer, porque ese é un traballo que se vai ir facendo ao largo da duración do mesmo, pero, bueno, vou a ler cales son as competencias municipais e para que se crea, ademais, as seguintes atribucións, as atribucións deste convenio de colaboración. O primeiro é, como dixen ao principio, a protección e promoción dos recursos turísticos no seu termo municipal. O desenvolvemento de infraestructuras turísticas no ámbito da súa competencia. Estamos falando, lóxicamente, todo vinculado á ruta rosaliana, neste caso. Promover a declaración de municipio turístico e de festas de interese turístico, a potenciación e promoción da denominación de xeodestino segundo a definición contemplada no artigo 23, a colaboración coa Administración Autonómica, a posibilidade de participación a instancia de Administración Autonómica no proceso de elaboración de plans de ordenación e o exercicio das competencias turísticas que lle sexan atribuídas pola Administración e a colaboración coa Xunta de Galicia e con outras administracións a hora da subvención. Lóxicamente está, como a todos comprenderán, que a cantidade que se achega a cada un dos concellos, que, como dixo o intervinte do Partido Popular, son 2.000 euros ao ano, máis 1.000 en caso de que haxe que facer un crédito extraordinario. Con esa cantidade pouco se pode facer, pero si ben é certo que a asociación, como xa se dixo, xa viña desenvolvendo unha serie de actividades conxuntas entre os 4 concellos, nas cales tamén participou en algunha ocasión o Concello de Santiago. Na última xuntanza que tivemos participamos os técnicos municipais e representantes políticos dos 4 concellos e, lóxicamente, sempre se invito ao Concello de Santiago. Neste caso, participou unha técnica do Concello de Santiago e eles amosaron toda a súa intención para colaborar e participar na mesma, pero, bueno, non asinan o convenio, ainda que si a súa intención é participar, lóxicamente. Abrimos unha segunda quenda, Luisa. Darlle as gracias por relerme o texto do convenio. Simplemente volver a insistir en que nos houbera gustado que se concretasen un pouquiño máis as accións a desenvolver e non deixalo en todas esas generidades, e decirlle que, bueno, por responsabilidade e porque ademais, efectivamente, no anterior pleno sí que habíamos aprobado esta constitución da asociación e, polo tanto, por responsabilidade e pola importancia da figura de Rosalía, vamos a votar a favor. Moi ben, moitas gracias. Nati? Pablo? Moi ben, procedemos a votar entonces. Votos a favor? Unanimidade. Moi ben, moitas gracias. Pasamos agora ao punto 11º, que é a modificación de ordenanza para a protección dos camiños e vías públicas municipais do Concello de Ames. Ten a palabra o concelleiro Javi. Ola, boa tarde noite a todas e a todos. Traemos unha modificación de ordenanza para a protección dos camiños e vías públicas municipais que foi aprobada con data do 25 de outubro do ano 2018 no Pleno Municipal. A ordenanza existente non discrimina nin a actividade nin a cantidade de sacas solicitando a documentación requerida nela e o depósito da fianza a todas e a todos por igual, sexan empresas ou particulares, creando así un agravio comparativo para as veciñas e veciños que sacan a madeira en tractores agrícolas para autoconsumo sin fins comerciais. Son tractores agrícolas que teñen pouco peso, os coñecidos de sempre. Da Consellería de Medio Ambiente propoñemos unha modificación na ordenanza para limitar a saca de madeira para o autoconsumo
cos tractores agrícolas de baixo peso de 10 metros cúbicos anuais, sin presentar a documentación e o depósito da fianza que se require cando se sacan grandes cantidades madeirables con maquinaria pesada. Por outro lado, despois de escoitar a varios empresarios da madeira, modifícase no apartado de garantías o ingreso de un depósito anual de 3.000 euros nos primeiros 20 días hábiles do ano, facilitando así a tramitación, válido para varias talas dentro do Concello, sempre e cando non queden en mal estado os camiños que usen para a saca de madeira en cada unha delas. E, por último, tamén aproveitar esta modificación para adaptar a mesma as necesidades municipais. A modificación sería a seguinte, leo así moi rápido, a inclusión dun novo artigo co fin de incluir unha serie de definicións. Despois, precisase con máis claridade o ámbito de aplicación e indícanse as actividades que quedan excluídas no artigo 3 na actual ordenanza e o artigo 4 na modificada. En materia de garantías, incluíse un novo punto para realizar unha regulación máis pormenorizada no artigo 11 da ordenanza modificada, que era o que falaba no último punto, no último texto. Moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda. Bueno, pois en xuño de 2018 aprobamos esta ordenanza por unanimidade, unha ordenanza que ademais era moi necesaria, xa que veu a regular a protección e conservación dos camiños e vías públicas municipais fronte aos danos e desperfectos ocasionados polas actividades extractivas de madeira principalmente. Unha ordenanza, polo tanto, ten que ser un texto vivo e é susceptible de cambios, sobre todo derivados da súa aplicación e da súa posta en marcha e posta en práctica. Ademais, concordamos totalmente cos cambios introducidos, as puntualizacións e cos engadidos, co cual anunciamos o noso voto favorable. Moi ben, moitas gracias. Polo BNG. Boas de novo. Estando de acordo co contido da proposta, xa nos informou en Comisión Informativa o concelleiro Javier Antelo que era a proposta de madeireiras e tal. O que nos chamou a atención ao revisar a información é que hai certos erros de numeración os artigos que se refiren á propia ordenanza. Nos creemos que porque no cambio se meteu un artigo novo e iso fai que os artigos avancen. Digo, por exemplo, no título 2, artigo 5.6, fala de o depósito de garantía previsto no artigo 10. No título 2, artigo 8.1, fala da garantía do artigo 10. O artigo 10 da nova proposta fala de procedimento de exigencia da responsabilidade. Nos entendemos que ten que cambiarse polo artigo 11. O mesmo pasa no título 2, artigo 11.3, que indica, en caso de incumprimento de alguna das obrigas previstas nesta ordenanza, o Concello procederá de conformidade co establecido no artigo 9. E creemos que debería cambiarse polo artigo 10, procedimento de exigencia e de responsabilidade. Tamén temos noticia, pedimoslle que faga un seguimento do que se está facendo das obras, pois xa temos queixas de varios veciños ao respecto de como se deixou o monte en algunhas obras e tal. Obrigado. Moitas gracias. Pablo? Bueno, boa noite. Igual que xa fixemos no seu día cando se aprobou por primeira vez esta ordenanza, agora o que veñen son as modificacións que entendemos que farán que se poida poñer en funcionamento e que teña unha maior benvida por parte dos madeireiros, neste caso, adiantar o noso voto a favor. Son pequenas modificacións que non van a cambiar, simplemente facer que a ordenanza poida aplicarse dun xeito máis sinxelo para os usuarios. Moi ben, moitas gracias. Javier? Sí, solamente aclararlle ao compañero Alexandre que sí que é certo que a inclusión de un artigo novo fai variar o resto dos artigos, por eso hai esa confusión tamén entre a ordenanza existente en este momento, a ordenanza que se está aplicando e a nova ordenanza que se vai aplicar. É certo que hubo ese movimento. E tamén decirvos que sí que se está, sabemos, temos, de feito, hai varios camiños e temos varias queixas e varias denuncias. O que fixemos foi proceder á identificación das persoas e dos madeireiros, neste caso as empresas que provocaron ese tipo de desfeita no camiño, e que algunhas delas van a ser propostas para a sanción por non cumplir, por non deixar os camiños no seu estado. Moi ben, moitas gracias. Non sei se hai algunha segunda quenda. Procedemos a votar entonces. Votos a favor. Unanimidade. Moitas gracias. Temos agora unha moción de urxencia que presentou o Bloque Nacionalista Galego. Eu, antes de proceder á lectura da moción,
sei que con certa primura se lle mandou pola tarde, non foi moito por correo electrónico, e se lle entregou aquí a todos os portavoces un informe relativo á urxencia e á moción en sí, que igual non tiveron tempo a ler, polo tanto vou a ler unha parte fundamental do mesmo. É un informe, como lle decía, de Secretaría, que di o seguinte. Vou ler o que é o informe simplemente, non vou a ir a toda a parte inicial, nin a normativa aplicable. O primeiro punto do informe, di, para a cualificación dos escritos que se presentan no Concello por parte dos concelleiros e concelleiras terase que acudir ao contido material do escrito presentado e ás definicións incluídas no RON, artigo 47 concordantes. En relación ao escrito presentado polo Grupo Municipal do BNG con registro de entrada 18530/2024 do 25 de xuño e que os asinantes cualifican como moción urxente, procede, en primeiro lugar, determinar cal é a súa cualificación correcta dende o punto de vista normativo. O artigo 47 do RON define a moción de urxencia como proposta de acordo formulada fora da orden do día que se somete directamente a coñecemento do Pleno por razóns de urxencia. Conterá unha parte expositiva ou xustificativa e un acordo a adoptar. Non se poderá entrar, nin a debater, nin a votar, sen que previamente se ratifique a súa urxencia por maioría absoluta. Deberán formularse por escrito e presentarse no Rexistro Municipal de Entrada ata como mínimo 48 horas antes da celebración do Pleno. O artigo 48 do RON, referido na súa integridade ás mocións urxentes, establece que as mocións formularánse por escrito, salvo as in voce, e dirixiránse ao presidente. Darase traslado dunha copia destas aos ou ás voceiras dos grupos municipais e aos ou ás concelleiras e concelleiros non escritos. A moción conterá unha parte expositiva e un acordo a adoptar. Versarán exclusivamente sobre materias de competencia municipal. A posición que dentro da sesión plenaria teñan as mocións de urxencia, que di o artigo 22 do RON, é dentro da parte resolutiva de Pleno, para que o Pleno poda adoptar acordos que exceden do ámbito político. Parte non resolutiva tense que tramitar o correspondente e previo expediente administrativo e incoar os informes necesarios. Os acordos acadados na parte resolutiva pertencen ao actuar administrativo da Corporación e implican efectos fronte a terceiros e precisan da tramitación dun expediente administrativo. O punto segundo di o seguinte: procede de seguido a examinar as propostas de acordo que son as seguintes. A aplicación por parte, a primeira día, a aplicación por parte do Concello de Ames da legislación vixente coa aplicación do método CER nas colonias felinas no rural, colaborando e facilitando ao mesmo tempo o labor de quen o está a facer voluntariamente, como son particulares e asociacións, tales como carne de alimentadoras, campañas de recollida de penso e facilitar a instalación de casetas e cartéis para a protección das colonias rexistradas. Neste caso, procede que o Servicio de Medio Ambiente, este é o que se apunta dentro do informe, municipal, procede que o Servicio de Medio Ambiente Municipal incorpore informe previo sobre a procedencia ou non do que se pretende neste punto. O segundo punto di a introdución dunha partida orzamentaria específica nos orzamentos 2025 para o pago das castracións, cuidados veterinarios, comida e implantación de chips das colonias felinas no rural. O que di o informe, en relación a esta proposta, de acordo polo seu contido económico, procede a realizar un estudio previo que determina a cuantía que procede consignar. Procede tamén determinar se as materias indicadas son competencia municipal. O punto terceiro da moción de urxencia di asinatura dun convenio específico con entidades de protección animal para o establecemento dun protocolo de actuación para o control das colonias de gatos e gatas urbanos e rurais. O que se di no informe é que procede determinar con que entidade se procederá a asinar o convenio, contido do convenio e definición previa do protocolo de actuación. E o punto cuarto da moción di o Concello de Ames procederá a crear un rexistro das colonias felinas para ter controladas as poboacións das mesmas. O que se di no informe é que procede a determinar con carácter previo a competencia municipal sobre o dito rexistro e os medios materiais e persoais que suporán. O punto terceiro do informe di se o que se pretende en realidade é que o Goberno realice as xestións necesarias para acadar os obxectivos do escrito presentado, poderase acudir á figura do rogo ou da moción política, ambas incluídas na parte non resolutiva do control do Goberno. Ese é o informe que
que ya cheguei, que teñen no seu poder e que lle mandamos tamén xa pola tarde por correo electrónico. Polo tanto, bueno, para poder votar sobre el, primeiro hai que votar a urxencia, vale? Eu tamén lles indico que primeiro vamos a votar a urxencia, vamos a xustificar a urxencia, votar a urxencia, e unha vez que este incluído no punto de orden do día, se se chega a incluir, proporei tamén que quede arriba da mesa e que se debata como moción política ou como proposta no primeiro pleno ordinario, unha vez tidos os informes que contan aquí e que a secretaria nos di que ten que haber no expediente. Xustificamos a urxencia, Rosalía. Boa tarde, noite a todos e a todas outra vez. Ben, a urxencia desta moción ven que, bueno, dende fai meses os veciños e veciñas do rural poñense en contacto con nós, posto que no rural hai certas colonias felinas descontroladas, hai que actualmente os veciños están a alimentar coa súa vontade cando a obriga é do Concello, e así o establece a lei, como pon no texto da moción. De igual xeito, hai gatas sen castrar, o cual vai axudar a que as colonias proliferen en vez de controlalas, como manda a lei, e, de igual xeito, tamén hai certos gatos que necesitan ir ao veterinario. Entón, pois a urxencia desta moción é que actualmente o Concello non está a cumprir a legislación vixente no canto ás colonias felinas no rural, e nos presentámola para que instar ao Goberno a que a cumpla. Esta é a urxencia que xustifico, se a urxencia porque existen colonias no rural. Non, eu digo a urxencia, non a moción, digo a urxencia. Perdón, que non me expliquei ben. Que a urxencia é que actualmente o Goberno está a incumplir a legislación vixente no que se refire ao tratamento das colonias felinas no rural, e están descontroladas. Entón, a urxencia da moción é aprobala para que o Goberno se poña a cumprir a legislación. Moi ben, moitas gracias. Vamos a votar entonces a urxencia da moción. Votos a favor? Grupo Popular, Espazo Común e Bloque Nacionalista Galego. Votos en contra? O Goberno. Pois unha vez feita a votación e entrar no punto de orden do día, reitero a proposta que lle fixen no seu momento e dado os informes que hai, eu propoño que o punto quede en riba da mesa e que se la trae ao próximo pleno ordinario cos informes preceptivos. Votos a favor de que quede en riba da mesa? Goberno. Votos en contra? Votos en contra? Que quede arriba da mesa? Abstencións? Entonces son 8 votos a favor do Grupo Socialista, 7 abstencións do Grupo Popular e 6 votos en contra do Grupo do... Tamén se iba a dicir 6 que son o Grupo do DNG e Espazo Común, que votan en contra. Polo tanto, queda en riba da mesa e a traeremos para debatir no próximo pleno ordinario. Pasamos agora ao apartado de rogos e preguntas. Son 5 e 6. Rogos? Todas cumpla e a deixe como a ten que deixar, porque según queixas dos usuarios e usuarias da piscina, o liner xa está levantado e fai un bollo debaixo. Moi ben, moitas gracias. Carlos? Nati, entonces. De novo, bueno, o meu rogo é para o señor alcalde, aproveitando ahora que neste mes que ven é o 25 de xullo, Día de Galicia, e que neste Concello sempre celebramos cas nosas mellores galas, rogaría, pois aproveitando que tamén este ano llevamos a dar unha medalla a un cidadano ilustre, igual que os anos anteriores, e que para nós é un acto importante, que así vimos celebrando desde fai moitos anos, pois que a mellor é o día que lle rogo ao alcalde que os señores e señoras concelleiras que sexa un día para, como acto institucional, para levar as medallas do Concello. E aproveito para rogar, por favor, de que se regule ou que se establezan unhas normas, porque eu vexo que siguen levando as procesións as medallas. É dicir, creo que recordo que vivimos en un estado aconfesional, que unha procesión non é un acto institucional,
que levar a medalla a tomar un vermú e bailar un paso doble ca medalla, que é unha insignia do Concello, non debería ser o máis axeitado. Porque que pasa se eu a levo a unha mezquita, porque é un estado confesional, ou un centro cristiano, ou un centro xudío, e que, vamos a ver, o mismo un pub ou de verbenas con Rosalía, é dicir, hai que regular as cousas. E como sigo dicindo, estado a confesional, unha procesión non é un acto, entendo que se leven as bodas, é dicir, se me van a decir que en outros sitios tamén o fan, como decía miña nai cando era adolescente, se todos se tiran al río, tú tamén, pois non. Entonces, por favor, regulemos eso e sexamos responsables cos nosos símbolos, porque para unhas cousas nos gusta moito cando temos actos fora de aquí, plenos, e levar al rei, levar as bandeiras, pero logo despois vamos con as medallas a bailar pasodobles, as sesións vermos. Entonces, sexamos rigurosos. Entonces, rogaría, señor alcalde, pois que nos fixese ou nos comunicase, como vexa, pois para o 23 de xullo que temos este acto, pois que sí que nos parece un día acaído para levar as medallas, nada máis. Moi ben, moitas gracias. Escarlata. Si, o meu rogo é para a Conselleira de Servizos Sociais, concretando sobre a Oficina de Voluntariado Municipal, porque nos traslada a veciñanza, está anunciado nas redes que ese teléfono está disponible de 9 a 2 da tarde e, bueno, nos trasladaron varios veciños que non é así, que non se dá contactado neste horario, entón rogo ou que se modifique o horario nas redes do Concello ou que, por favor, dentro das medidas de que o servicio permita, que se atenda ao teléfono desta Oficina Municipal de Voluntariado. Moitas grazas. Moitas gracias. Alexandre. Boas, de novo, o meu rogo é que se nos remita a información que pedimos por registro en tempo e forma, poño, por exemplo, que como membro do Consello de Administración da ARPEL, eu pedimo o contrato de imaxe corporativa e competicióso día 12 e 14 deste mes e ainda non se me achegou. Obrigado. Moitas gracias. Rosalía. Sí. Boa tarde, noite a todos e todas outra vez. Ben, eu vexo-me obrigada a cambiar o meu rogo, é unha mágoa, pero, dados os acontecementos dos últimos días neste Concello, pois teño que cambiálo. Ben, para poñer en contexto os veciños, nós íbamos a presentar dúas mocións a este pleno. A primeira, a voceira Escarlata levou unha xunta de voceiros o 14 de xuño, onde o alcalde lle indica que, dado que nos, bueno, pois pedíamos unha cousa que, aínda que se fai con un contrato menor, pois implica unha partida económica, facía falta un informe, nos estábamos de acordo, pois entendíamos que dende o 14 de xuño, que as habilitadas, se non me equivoco, ten 10 días hábiles para facer os informes, pois o alcalde yo iba a pedir e estaría para este pleno. Cal é a nosa sorpresa cando chega a convocatoria que non está. A voceira ponse en contacto con a alcaldía para saber a razón porque o alcalde pois aínda non lle pedirá o informe a secretaria e pediullo o martes, este martes, ás 2:15, cando acaba ás 2 o horario lectivo dos funcionarios. Ben, segundo, con esta outra moción, presentamos unha moción de urxencia e tampouco se pode debatir neste pleno. Entón, se vostedes sempre nos din que as mocións tipo que nos manda o partido pois non son as máis acaídas para traer este pleno e nós que desta banda trouxemos dúas mocións que son para o Concello, pois gustaríame que se sentaran vostedes a debatir e establecer un criterio único respecto de como veñen as mocións nas que instamos ou pedimos acordos ao Concello, porque eu teño claro cal é o teu criterio, Rosana, pero en anteriores mandatos si se permitiron estas mocións sin informes. Entón, eu simplemente, para que nós poidamos facer oposición e traer as nosas propostas, rogo que aclaren o criterio. Moi ben, moitas gracias. Carlos. Sei que xa foi amañado menos de un ano, falo do Parque de Cans, que se atopa no Milladoiro, ao lado do cuartel da Garda Civil, pero o certo é que dende xa hai un tempo ten pois uns desperfectos que imposibilitan, por exemplo, entrar con facilidade ao parque. Se un quere entrar, por exemplo, ten que facer uso dunha bolsa que está atada a unha das portas de seguridade para poder entrar, e tamén hai que sumar ao desperfecto que fixo a auga que escorrega por un dos laterais, que ao final levanta o arame que está colocado para que os cans non saian. Se un se pode despistar ao mellor de ter o can ceibo, pode fuxir. Nada, simplemente rogo que se o goberno ten pensado facer algún tipo de actuación. Moi ben, moitas gracias. Roberto. Bueno, boas tardes a todos. Os meus dos rogos van para Javier, para o Medio Ambiente.
O primeiro, acabamos de aprobar fai un momentiño un punto sobre a conservación dos camiños forestales. Entonces, eu diría que conservar como conservamos tal como están, porque sabes, Javi, sabes que fai tempo que iso están moi mal conservados e moi mal, bueno, corre agua polo medio, non hai as tajeas, non funcionan, non tragan agua, vamos, un desastre, non? Entón, eu rogaría que antes de exigir esa conservación, primeiro arreglemos e logo exigimos o que haxa que facer, exigimos que se conserven, non? Pero primeiro tenemos que arreglalos. E depois o segundo error é para o tema das fontes públicas, en concreto da fonte que hai indo para o río, ali en Tapia. Que había que limpiala un pouquiño porque está bastante mal estado, vale? A erva chega e hasta non se ve prácticamente nada. Gracias. Moitas gracias, Roberto. Non sei se había algún rogo máis por parte do Grupo Popular, non? Preguntas, entonces? Anda, ti non. Luisa, cando digas. A miña pregunta é para o Concelleiro de Medio Ambiente. Fai uns días, leía en prensa unhas declaracións do Concelleiro de Medio Ambiente que din textualmente estamos gastando, referido á Lei de Benestar Animal, estamos gastando en torno a 100.000 e 120.000 euros ao ano e probablemente este gasto se vea aumentado. A min gustaríame que me explicase en que estamos gastando esos 100.000 ou 120.000 euros ao ano, se fai o favor. Sí, nos aí recollemos o gasto este ano, tiñamos que licitar o servicio de lacería. O problema foi que as empresas que se dedican a isto, unha están saturadas e dúas que non lles interesa solamente o servizo. Entón, vamos a licitar o servizo completo. Aí referíame ao gasto total dos animais, é dicir, referíame o ano pasado fixéronse as modificacións que se fixeron nos parques caninos, as melloras que se fixeron nos parques caninos. Hai un gasto tamén por protección civil, que ahora mesmo non é o seu cometido porque eles teñen unha serie de prioridades, por iso buscamos o servizo de lacería e o servizo que vamos a licitar a partir de agora. Despois o gasto da xestión das colonias felinas, despois tamén o gasto da canceira en sí, e despois o gasto dos desperfectos que hai que corrixir, como poden ser nas farolas ou como poden ser outros elementos que hai nos parques caninos que hai que cambiar única e exclusivamente polos orins dos animais. É dicir, o que fixemos foi un cómputo global, máis ou menos, mirando de cales eran os gastos que se fixeran ou que se gastaron ano pasado. Moitas gracias. Carlos? Era unha pregunta dirixida ao Concelleiro de Obras para saber se vai tomar algunha medida na estrada que vai de Pousada a Covas, por onde pasan os muiños, para arranxala e poñer algún límite de velocidade dos coches que transcurren por ali. Grazas. Temos unha solicitude, creo recordar, de unha veciña desa estrada e ahora mesmo está na Policía Local para que faga os informes. Rosalía? Ben, a miña pregunta é que, como xa puderon ver os veciños e veciñas, cando se leve a cabo o proxecto do mercado, vanse a eliminar moitas prazas de aparcamento dun dos aparcadoiros máis importantes de Bertamiráns. Eu quería saber se o Goberno ten pensado esas prazas que se van a eliminar de aí, reubicalas en algún aparcadoiro disuasorio, en algún punto de Bertamiráns. Moitas gracias, Víctor. Sí, hola, boa tarde. Sí, efectivamente, temos previsto, de feito xa estamos traballando en eles, de buscar puntos non tanto disuasorios, sino que sexan o máis accesibles e máis próximos cercanos ao comercio local para evitar que non se vexa afectado e ao mesmo tempo que vamos traballando nese sentido, é dicir, avanzando que na Praza de Abastos, si estamos explorando, de feito xa temos feitos algún contacto de ver posibles ubicacións desos aparcamentos. Moitas gracias, Alexandre. Boas, de novo, a miña pregunta vai dirixida ao alcalde. Temos noticia de que desde a Confederación Intersindical Galega se enviou unha moción contra a precariedade á alcaldía hai máis de 2 meses, entón a pregunta é por que non se levou a xunta de voceiros dita moción. Non, perdone, pero non teño constancia. Pode ser que chegara, pero non teño constancia de que chegara ninguna moción.
Escarlato. A miña pregunta é para o alcalde como concelleiro de normalización lingüística. Eu quería saber porque no noso concello os cartaces que están asociados a obras vinculadas a EDUSI ou a fondos europeos no noso concello están en castelán, cando esos mesmos cartaces en outros concellos están en galego. Entón quería saber cal é a explicación. Porque nos dixeron que toda a documentación que se fai e que se tramita cos fondos europeos, nomeadamente neste caso cos fondos EDUSI, teñen que ir en castelán. Perdón, entón hai concellos que están incumplindo porque creo que non están tendo ningún tipo de consecuencias derivada diso. Podíamos probar, e sendo vostede o concelleiro de normalización, igual sería boa idea apostar un pouquiño pola nosa lingua en todos os eidos, non? Apostar pola lingua non só se fai poñendo cartaces en galego, se aposta tamén de outras moitas maneiras, como vostede sabe. Nati? Boa tarde de novo. A miña pregunta é tamén para o alcalde e respecto aos pregos que se deixaron en marcha do anterior mandato para o mantemento de locales sociais, que había uns pregos que estaban bastante encamiñados, non sei como está ese tema. De locales sociais? Para o mantemento de locales sociais. Perdón, pero non me consta ningún tipo de pregos para locais sociais. De locais sociais o que me consta é unha auditoría que habíamos encargado nós, unha auditoría enerxética para ir arranxando os locais sociais, pero pregos como tal non me Había uns consta. pregos de mantemento E para... despois quen elaborou eses pregos e quen os presentou, logo, miraremos, pero sí, non me consta que en contratación, a mí non me consta que existan uns pregos dese tipo. Porque además creo que hasta estaban pagados, entonces é importante. Vale, pois xa falamos. Muchas gracias. Roberto? A miña pregunta é para o señor alcalde. Vamos a ver. Últimamente estamos vendo no periódico unha serie de noticias acerca dos conflitos creados por o tema das viviendas de uso turístico, as BUT, famosas. En concreto, nun concello de aquí do lado, pois hai certo revuelo cos concejales e tal, os concejales e máis a dirección de partido. Entón, eu, para evitar estes problemas, eu pregunto, en Ames, en concreto, hai algúns datos ou que se sabe sobre o tema das viviendas de uso turístico, como se vai actuar, ou algunha reunión? Mire, son coñecedor dos problemas das BUT noutros concellos limítrofes e desde fai tempo xa, non de agora por eses problemas, sino de algúns meses xa levamos traballando no Departamento de Urbanismo na maneira de regular, localizar, regular as vivendas turísticas que van habendo en Ames, sobre todo porque unha vez que se toman esas medidas nos concellos limítrofes, non queremos tampouco que agora ese problema se estenda aos concellos do lado, sobre todo a nós. Co cal, non sei se Víctor pode abundar máis na información, porque está traballando no tema máis directamente ao ser o concelleiro de urbanismo. Pois como decía o alcalde, efectivamente, xa non é a cuestión de agora, xa é unha cuestión que leva sendo candente en moitísimos concellos, pero si efectivamente tendo en conta a situación que está vendo, de momento, por así decirlo, non por que este sendo un problema acuciante en Ames, pero si evidentemente un tema que hai que ter perfectamente regulado. Non é unha cuestión sinxela, tendo en conta que, afecta tamén desde o punto de vista do pexón, do punto de vista da limitación de actividades, determinado tipo de actividades empresariais que non están contempladas, unha delas desto, pero efectivamente xa está encargado, espero en breve poder facelo, tendo en conta que entramos en período vacacional, si ter unha reunión do departamento, porque xa se pasou tanto os servicios técnicos como xurídicos, den atención á regulación que hai agora, en atención a como temos o pexón, as posibilidades que hai, xa non sei tanto si de limitar, pero si de regular a posta en marcha desas actividades. Bueno, moitas gracias. Máis preguntas? Bueno, pois moitas gracias. Damos finalizado o pleno, recordándolle que mañán, creo que é ás 11 da mañán, temos a lectura do manifesto e o comezo dos actos do Día do Orgullo. Moitas gracias.